Boas noites. Estaba pensando agora, mentre escoitaba a musiquita esta da introdución, que onte estaba falando aquí para funcionarios de carreira que están participando no concurso xeral de traslados. Estáballes, explicando un pouco como se renuncia, falamos das renuncias, das reclamacións. E hoxe vou falar para persoas que probablemente non saiban nin o que é o concurso de traslados, pero non vos preocupedes, que é o normal, porque estades, iba a dicir empezando, igual ainda nin empezastes. Porque tamén vos digo que este probablemente vai ser, ou conto que sexa, o tutorial de oposicións no que menos xente vai a ver desde que empecé a facelos. Por que? Por algo que está moi de moda e que preguntades moitísimo, que é que o persoal consolidado non ten que ir ao proceso selectivo, vale? Entón, lóxicamente, se non ten que ir ao proceso selectivo, tampouco ten que matricularse. Polo tanto, espero que non sexa un directo como aqueles que tiña que poñer unha canle específica en Discord para que as preguntas foran pa ali, porque non contestaba as preguntas no chat porque había tanta xente que era imposible. Entón hoxe espero, ou conto, que a cousa sexa máis relaxada, e entón xa desde o primeiro momento podedes facer preguntas no chat, que eu a medida que vaya falando e vexa preguntas, pois xa irei parando, vale? Este é, igual que hai novidades do lado da consellería, tamén hai novidades do meu lado, que é que este ano, por primeira vez, penso que o primeiro ano non fixera aínda o de que as preguntas se fixeran en Discord, porque aínda creo que non houbera moita xente, ou si, xa non me acordo, pero bueno, que iso é o de menos. Empezo por isto do persoal consolidado, porque pregunto moitísima xente, vale? Que entendo que igual non están vendo este directo, pero a ver se algún está vendo e yo traslado ao resto. Unha persoa que estea consolidada e que non queira ir ás oposicións non ten que matricularse. Se matricula e vai, e ao final abandona no primeiro exame, non pasa nada, vai seguir co posto consolidado. Se matricula e finalmente non vai porque non lle apetece ese día ou polo que sexa, tampouco lle vai pasar absolutamente nada, vale? Moita xente preguntades que onde está iso escrito. Entón eu a todo o mundo lle digo o mesmo. É que o que estaba escrito antes era que era obrigatorio presentarse ás oposicións para todo o mundo. E iso agora xa deixa de estar no acordo de interinos e deixa de estar na convocatoria de oposicións. É dicir, había un apartado tanto no acordo de interinos como na convocatoria das opos que dicía que era obrigatorio presentarse aos procesos selectivos para continuar nas listas de sustitución. E iso eliminouse. Pero aínda así, na mesa sectorial, na mesa sectorial de oposicións, fixamos unha petición á consellería que foi que, por favor, que puxeran o de que non é necesario matricularse para o persoal consolidado nalgún sitio da inscripción das oposicións. E iso, como ides ver dentro dun anaco cando empece a facer a inscripción nas opos, ides ver que está tamén recollido na página web de oposicións. Entón, resumindo, entre que está escrito literalmente na página web de oposicións é que desapareceu a obrigatoriedade tanto do acordo de interinos como da convocatoria das opos, pois con iso é suficiente para que o persoal consolidado que non queira ir, que abandone o proceso, que non se matricule, é dicir, que vai continuar na lista sen ningún tipo de problema, vale? Espero que, por favor, ninguén volva a preguntar isto, vale? E despois vou empezar, curiosamente, este ano vai ser a primeira vez que o faga, vou empezar polo final. Porque todos os anos me pasa o mesmo, que digo, teño que facer unha nota mental de que teño que dicir ao final do vídeo que pasa unha cousa que vos vou ensinar agora. De feito, para ensinárvolo, vou cambiar aquí un momento. Pasa unha cousa que é, cando acabas de facer a túa inscripción, vou ir adiantando un pouco aquí pasos, despois volvo para atrás, non vos preocupedes. Pero cando rematedes a inscripción, se volvedes aquí, vale, se por casualidade vos dá por volver aquí, ides a buscar a vosa instancia, ides ver que incluso a min, que presentei isto, seguramente é probable que fose a primeira persoa que se inscribiu nas oposicións este ano, porque o fixen de madrugada. Entón, fixadevos que eu que o fixen de madrugada, o de estado de borrador aínda continúa aí, vale? Entón, ten algún problema isto? Non, acabará cambiando co tempo. Hai veces que tarda un par de horas, hai veces que tarda 12 horas, hai veces que tarda igual un día, como me vai tardar a mí, xa non sei, porque me sigo poñendo borrador.
Entón, non vos preocupedes se vedes isto de borrador, porque non ten ningunha incidencia. Isto acabará co tempo mostrándose como, creo que pon presentada e asinada, unha cousa así. De todas maneiras, se queredes comprobalo, se lle dades aquí, xe ides ver que directamente, se ides á sede electrónica, e vos identificades neste caso, pois xa ides ver que directamente vos aparece que xa está completada a presentación e que non hai nada que facer, vale? Entón xa digo, é normal que apareza isto que viades antes de borrador. É totalmente normal. E seguín con isto porque tamén é outra pregunta que, como vos dicía antes, sempre teño aí nota mental, teño que meter isto no tutorial. Para que todos os anos me olvido, porque como é algo o que eu non volvo, o sea, eu non se me ocorre ir despois de facer o tutorial pois aquí ás miñas instancias ver se o fixen ben, porque claro, eu non me vou presentar realmente. Entón, que por certo, podes contar unha anécdota relacionada co de non me vou presentar. O ano pasado, cando estaba o prazo de reclamacións, chamaronme da consellería dicíndome que claro, que eu me matriculara en mestres, pero que claro, que saía excluído porque non tiña a titulación. Entón eu expliquei a señora, no, é que non tiña a titulación, pero é que non me vou nin presentar. Entón a señora dime, non, home, a ver, pero tens que ter a titulación, que te matriculaches, pagaches, entón mándanos a titulación e xa te admitimos, tal. Eu, non, señora, que non me... E tú viñe que acabar contando a miña vida. Mira, que non me vou presentar porque simplemente faigo un vídeo, entón gravo un vídeo de como é a inscripción para que a xente o vexa. E, pois claro, xa sabía tamén quen era despois, xa me dixo ela, que, sí, que vexo hasta os teus vídeos, me dicía a señora. Bueno, eso, unha anécdota que me pasou o ano pasado, que este ano espero que non se me repita, porque este ano matriculeime en secundaria, e en secundaria xa iría excluído porque xa son funcionario de secundaria. Imaginadvos que me admitiran nas opos de secundaria, na especialidade que xa teño, sería a hostia. Bueno, entón nada, quería empezar con estas dúas cousas, que o persoal consolidado pois podes facer o que quedas nas opos, e que se vos aparece o de estado borrador ao final de todo o proceso, pois que non ten ningunha incidencia, vale? Acabará cambiando co tempo isto que vedes aquí de borrador. Vale, vou volver a salir e creo que vou empezar a comentarvos desde o principio, vale? Xa digo, se tedes algunha pregunta, iso sí, para facer preguntas no chat tedes que creo que aparece por aí seguir ou registrarse, unha cousa así, é gratuito, só tedes que poñer o correo en contrasinal. E se queredes facer preguntas no chat, podedelas ir facendo xa, pero claro, quen non lle dé a seguir non lle vai deixar escribir no chat, vale? Porque podese ver, de feito podedes compartir este vídeo se coñecedes opositores e opositoras, podedelas ir facendo vídeos coa inscripción ou que queiran preguntar calquera cousa de opos, vale? Podedes mandar esta ligazón que vos puxen no chat e pois aí xa lles vai salir que estades vendo vos agora, vale? Máis cousas interesantes que quería comentar antes de arrancar co tutorial. Bueno, vou ir empezando e depois xa vos vou comentando. Bueno, esta na que estou é a página web onde tedes que acceder para inscribirvos nas opos, vale? É edu.xunta.gal/cxt/oposicións, así tal cal. E bueno, por aquí tedes unha serie de información que eu sinceramente, pois se vedes este vídeo ou vedes, non o dixen aínda, pero xa está disponible tamén o tutorial versión cortiña. Este vai ser, xa vos digo, versión extendida porque comento sempre moitas máis cousas, lóxicamente, e sempre dura un pouco máis, pero bueno, a versión curta dura 15 minutos, xa está publicado desde pola mañá en YouTube, vale? É iso. Pois nada, aquí tedes varia información que xa vos digo, non me vou parar porque se vedes o tutorial, pois é simplemente seguir estes pasos que aparecen aquí, pero no vídeo, vale? Aforrades vos ler isto. Despois hai unha sección de consultas públicas, vale? Isto sí que é interesante porque aquí é onde os tribunais vos van publicar os chamamentos que vos fagan, os criterios de avaliación e os criterios de actuación que iso publicano como 15 días, unha semana antes. A partir de 15 días estade atentos porque aquí poñen información interesante que se vos como opositores non a vedes e un compañeiro que oposite a ve xa parte con vantaxe con respecto a vos, porque vos non vistes esa información. E poden poñer cousas ás veces que son útiles ou que son importantes para ter en conta, para as opos, vale?
xa digo, vámoslo publicar aquí en filtros para a consulta e poder seleccionar ou primaria seleccionando servizo P ou secundaria seleccionando servizo S. E aquí cambiades o corpo, secundaria, PSFP, e despois aquí abaixo vai vos aparecer a especialidade e o tribunal. Seleccionades o vosso tribunal e podes aí ver toda a información, vale? Despois aquí, unha novidade deste ano é que incluíron aquí arriba as rúbricas que veñen na convocatoria de oposicións ao final, que iso xa deberíades saber, polo menos vistes vídeos meus, xa falei en moitos das rúbricas. De feito tamén vos digo, además do tutorial que publiquei hoxe pola mañá, tedes moitos vídeos desde o ano, creo que 2019, que levo facendo vídeos relacionados coas opos, e como o sistema selectivo segue sendo o mesmo, pois seguen valendo os vídeos de todos os anos, pero teño vídeos, entrevistas a preparadores, entrevistas a xente que dá consellos nas opos, e despois teño análises do borrador, explicación do proceso selectivo máis detidamente, etc. O sea, tedes aí en YouTube para aburrirvos información relacionada coas opos. E despois tamén aquí, por primeira vez, ou polo menos a mí non me sona de outros anos, aparecen aquí xa os documentos de alegación de méritos, que isto antes sempre o publicaban cando os tribunais empezaban a poñer as notas da primeira proba, porque a alegación de méritos simplemente se fai por parte das persoas que superen a primeira proba, vale? Que van ter que cubrir este papeliño que vedes aquí, vale? Con todos os datos. Se tedes algún problema, dúbidas para cubrilo, a ver, non é moi difícil, pero se tedes dúbidas, podes pasarvos por o local do vosso sindicato de confianza, se é a CIGA Ensino, pois moito mellor, lóxicamente, pero aí deberían saber cubrir este tipo de documentos, vale? Están os formularios de alegación de méritos de todos os corpos dos que hai, de todos os accesos dos que hai a oposición, vale? E despois tamén están os certificados de asistencia, que, non vou abrir. E despois hai aquí algo importante para o corpo de mestres, concretamente da especialidade primaria, que fixen un vídeo en Instagram falando disto, porque se modificou, hai unha circular modificando o tema 11, vale? Resumindo, esta circular o que fai é adaptar ao currículo novo o título do tema 11, que estaba un pouco desfasado, vale? O tema anterior falaba de educación para a cidadanía e os dereitos humanos, e agora debe falar de educación en valores cívicos e éticos, vale? Ese é o cambio, pero xa digo, tedes aquí a circular que a Consellería puxo pois despois de que o sindicato no que traballo pois lles fixase chegar que había esta circular, vale? Eu xa digo, fixen vídeos en Instagram tamén para que se enterara a xente. E penso que desta parte de consultas públicas xa está todo explicado. Antes de seguir coas preguntas frecuentes, vexo aí que alguén pregunta no chat que podes contarnos no anexo 13 que xa non ven na convocatoria de profesores singulares da FP. Pois pode contarche iso, que xa non ven, polo tanto antes o que dicía era que había que a túa programación debería incluir os contidos do anexo 13, que isto liaba a moita xente pensaba que tiña que facer o formato recollido neste anexo 13, que era de tabos e non sei canto, cando o único que dicía era que tiñas que recoller os contidos que hai no anexo 13, vale? Entón, se eliminou, pois entendo que a programación pode ser algo máis libre, pero de todos modos, aproveitando este tema que me estás falando agora de FP, que saibades que hai moita problemática porque a Consellería non lle deu a gana, digo así de claro, porque lle dixamos na mesa sectorial e despois por outros medios, de que o tema da programación de FP e dos currículos que había que usar, que non estaba nada claro, vale? Entón, na página web do sindicato no que traballo, CIGA Ensino, unha das últimas novas que hai, de feito é a primeira que está aquí, o desleixo da Consellería coa FP afecta as oposicións, vale? Aquí, pois que sodes de FP, recomendo vos ler esta nova porque tedes algo de información sobre este problema que hai cos currículos de FP nas opos, vale? Poñovola por aí no chat. Volvo, iba con preguntas frecuentes. A ver, as preguntas frecuentes tampouco me vou a parar aquí a lelas nin poder facelo vos se queredes, pero o de sempre, calquera dúbida que teñades, a min podedes máis facer a través da miña página web, profesoradogalicia.com, aí hai un WhatsApp, hai correo electrónico, e despois, de momento, non fixen como en Facebook teño bloqueadas as consultas por Messenger porque as derivo todas para a web ou correo ou WhatsApp. En Instagram aínda non o fixen, entón tamén se queredes preguntarme algo por Instagram, pois de momento creo que vou intentando responder
todo é que non me queda nada atrás. Se alguén me quedou atrás, pois sinto, pero ás veces non dou visto todo. Química pedagóxica comenta por aí, moitas grazas, non sei por qué, metín en título que alega e ingresa por corpo a miña titulación de Enxeñería Química superior, supoño. Teño outra titulación, Enxeñería Técnica Industrial en Química Neta, suma méritos en outra titulación distinta da anterior que alega e xustifica para a incorporación ás listas. Mira, eu entendo que seguramente usaches para obter a Enxeñería Química usaches a técnica. Entón non che vai puntuar porque xa usaches para conseguir a superior, pois non che vai puntuar nada. Puntuará a nota media da enxeñería superior, se tes nota media e nada máis. A enxeñería técnica non, porque che deu acceso a superior, vale? Hai moito lío con isto das titulacións. Eu de tantas veces que o repetín xa me resulta fácil, pero é certo que hai veces que o explicas e a xente se queda en plan non tes razón. Sí, teño razón, é así, non sei explicarlo mellor, pero é así, vale? O sea, nese caso non che vai puntuar. Pero bueno, se alguén ten algunha pregunta relacionada con eso, que pregunte, que intento explicarlle o mellor que poida, vale? Vale, e despois para empezar a vosa inscripción nas oposicións, o primeiro que tedes que facer pois é ir aquí ao botonciño verde, eu chamo o botón de encender a televisión, porque non me digades que non é un botón de encender a televisión. Entón pulsades aquí nel. Lois, estás por aí? Acabase de conectar Musa ao directo. Bueno, está unha coña baloncestística que só Lois e os que saibades de baloncesto e do Breogán concretamente entenderedes, pero bueno, aí queda. Mira, xa está escribindo. Eu teño que facer o examen de galego previa a posición, sabemos cando será máis ou menos. Iso é que non biches o meu tutorial cortiño, porque aí digo cando é o examen das opos de galego, que vai ser o día 14 de maio. O de galego penso que é a 6:30 no IES as Fontiñas de Santiago de Compostela. De todas maneiras, revisa a convocatoria, vale? Que xa tuven algún problema relacionado con este dos exames de galego, entón revisa a convocatoria, porque ven na convocatoria. Se me preguntas así, e eu sen mirala e de memoria, penso que é o 14 de maio a 6:30 no IES as Fontiñas de Compostela, pero reviso na convocatoria, vale? E no meu vídeo de inscripción no tutorial cortiño, que xa está en YouTube, aí tamén o poño sobre, como se dice, cando pos encima da pantalla. Bueno, poño por encima do vídeo da pantalla, poño esa data do exame. Bueno, despois aquí é o lugar onde tedes que escoller un método de identificación. Se non tedes ningún dos métodos que se admiten, ben sexa o usuario de educación, o certificado digital ou a chave 365, o máis sinxelo é que fagades a chave, que a podes facer en calquera rexistro da Xunta de Galicia, vale? Eu voume identificar tamén coa chave, vale? Entón pulsades aí en entrar e xa directamente estades pois onde tedes que facer a inscripción, vale? Aquí hai varias opcións que eu a verdade é que non me vou parar, bueno, isto de consulta xa vimos que é de antes que puña consultas públicas, a de preguntas frecuentes tamén. O de buzón de informes imos pasar porque aquí na inscripción non nos vai valer para nada. Os meus procesos, isto é, entendo que se fostes en anos anteriores, aquí aparecerá, que isto ni no abrín este ano. Sí, aparece en que vos escribistes en anos anteriores, vale? Eu como vedes aquí de facer o tutorial, pois escríbome todos os anos. Vale, entón vos onde tedes que ir é aquí onde di as miñas instancias, vale? En as miñas instancias seleccionar aquí a convocatoria en prazo, vale? Lóxicamente hai dúas, hai o servizo de secundaria, que aí é onde está a inspección, onde está PSFP e onde está secundaria, PES ou a propia secundaria. E despois o servicio de primaria, que é onde están todas as especialidades de mestres. Entón, se ides ao corpo de mestres, tedes que escoller primaria, e se ides ao corpo de secundaria, tedes que escoller secundaria. Eu vou abrir no directo a de primaria, vale? Non por nada, senón porque na de primaria hai cousas que non veñen na de secundaria, e son máis das que hai en secundaria que non veñen en primaria, vale? Entón é máis fácil a partir da de primaria dicir que na de secundaria hai unha cousa que falta, pero que vos explicarei un pouco máis pa diante, xa que non me olvido, que espero non olvidarme, vale? Entón eu escollo primaria. No meu caso vedes que a min apareceme que teño aquí unha pechada, vale? Antes cando falábamos ao principio do directo de que aparece o de borrador aquí, se aparece borrador non é preocupante porque iso é que está presentada e simplemente tarda tempo en que apareza presentada. Pero se aparece pechada, iso sí que é un problema, porque pechada significa que a tes
pechada, que xa non podes modificala, pero que non a enviaches á sede electrónica, nin pagaches, vale? Entón, se vedes pechada, é que a tedes a medio facer, teríades que acceder, etc, etc, vale? Eu teño esta porque de facer o tutorial pola mañá necesitaba capturar ou como vos dicía, a de mestres e tamén a de secundaria, entón abrín a de mestres para capturar cousas, pero fixen na de secundaria, entón agora, como fixen o vídeo cortiño con secundaria, vou facer o directo con primaria, vale? Entón nada, vos o que tedes que facer é pulsar aquí directamente en crear nova instancia, e xa estades na instancia que tedes que cubrir cos vosos datos, vale? Antes de empezar a cubrir, vou vos comentando algunha cousa mentre cubro, contesto que hai algo aí. Eu teño unha pregunta, o meu título para ingreso ao corpo, vexa, sabía o que deste sabía máis. É o grau de educación primaria. Ademais de presentar o CL4, teño tamén un mestrado en psicopedagogía. Teño que incluílo agora ou sería no momento dos méritos? A ver, se ti queres presentar o mestrado como mérito, que pola pregunta entendo que é o que queres facer, porque non sei, penso que para meterte nas listas de orientación penso que non valen os mestrados, creo que teñen que ser titulacións, pero bueno, no tutorial cortiño abaixo incluín todas as titulacións. Non me sou do mestrado, é verdad, pero se queres metelo aí, meteo, pero creo que non vai valer. Pero bueno, sirva ou non, entendo que o queres para méritos, e os méritos, como dicía ao comezo do directo, preséntanse só polo persoal que supera a primeira proba, entréganse ao tribunal directamente, e xa tedes os modelos de alegacións aquí en consultas, se ides a consultas aquí, ides a topar aí os modelos de alegación de mérito xa, vale? Podería inscribirme a 2 especialidades? Sí, podes inscribirte a 2 especialidades, pero non sei pa que, a ver, vou seguir lendo. Non estou en listas, pero ainda non consolidada, ainda pode ser que consolide daqui a xuño. Na outra non estou en listas, pero quero ir a OPO e polo menos quedar nela de consolidar na outra antes de xuño, senón iría a que non estou consolidada. Vale, esa é algo razonable polo que apuntarse en 2. É dicir, pensei que me ibas dicir que te vas a apuntar a 2 e despois vaste a unha e vas a entrar na outra. Non, xa sabes que non funciona así pola forma que tes de preguntar. Creo que entendes como funciona o tema, non? Entón, se a túa pregunta é se te podes apuntar en 2 para despois decidir en función de se consolidaches, se non consolidaches, presentarte a outro ou non, iso podes facelo, vale? Eso sin ningún problema, vai vos deixar presentar, porque pensade, a ver, hai xente que vos vai dicir, ten cuidado, porque a última que presentas na sede é a que che teñen en conta, sí, iso é así, pero é a última de cada especialidade, vale? De cada especialidade, a última que presentes. Entón, se vas a 2 especialidades, vas te matricular nas 2, tens que pagar 2 taxas, lóxicamente, e despois vais sair nas 2. Pregunta aí a Adriógenes. Para as persoas que estamos en listas, vexo xente que teñen linguas no seu perfil. Eu teño un B2 de inglés, non sei se sirve para que me engadan como idioma cando se presenta a documentación do título de idioma. Mira, iso preséntase unha vez que estean as listas conformadas xa, vale? Que iso normalmente en outubro ou novembro, por aí, ou setembro, outubro, novembro, no primeiro trimestre. Engaden os novos ás listas. Entón, os que non estades na lista, aí nese momento podes enviar un correo ou unha instancia xenérica pola sede electrónica a persoal. Bueno, pola sede electrónica sería a recursos humanos, o correo sería a persoal. E achegades aí o vosso título e solicitades pois, que vos habiliten para impartir seccións bilingües en inglés. E xa estaría, pero non se fai agora. Esta tamén foi unha pregunta que xa me fixeron varias persoas hoxe. Curiosamente, non a anotei porque pensei que sería algo puntual, pero se vexo que ademais de 2 ou 3 que tuven pola tarde, xa o preguntabas no directo. Entón igual é tamén importante ter en conta que iso, se queredes achegar o B2 se non estades aínda na lista, tedes que esperar a estar. E unha vez que esteades, ou os que estades agora, enviádelo por correo a persoal, ou ao correo de sustitutos que hai novo tamén, que está na página web de sustitucións, non me acordo agora como é, pero tedelo aí nesa página, ou se non, enviádelo por sede electrónica a recursos humanos. E non vos olvidades de achegar o título, vale? Se temos un posgrao que non é dunha universidade pública, podería hai algo que che compute. A ver, posgraos, eu teño un posgrao e non me puntuou nunca. Sinceramente, eu non teño claro a día de hoxe onde metería un posgrao, porque claro, nos mestrados non é, titulación universitaria é, pero non é das que valoran, entón
A ver, en todo o que teñades dúbidas, independentemente de que eu vos diga que creo que non vos van puntuar, ou de que outra persoa vos diga o mesmo, ou que alguén vos diga que sí, vos non vos fiades e entregadelle ao tribunal. O tribunal é quen barema, vale? E non vos vai pasar nada se entregades algo que finalmente non vos baremen. Simplemente vai pasar iso, que non vos lo van baremar. Pero non vos van poñer unha cruz en plan, ala, este suspenso porque me entrego algo que non puntúa, a ver se colaba. Non funciona así. Podemos ter dúbidas, entón hai veces que se entregan cousas que finalmente non puntúan. En Concello de Nacemento non sei que poñer. En serio me vais preguntar estas cousas? Estás de broma. No Padrón sae Carballo, pero no día a día Coruña. Pon o que queiras, sinceramente, porque non che van mandar nada a casa. É dicir, non che van mandar unha carta de benvida, ni de despedida, ni nada de nada. Así que pon o que ti queiras, Tanto dá. Non hai problema ningún. Está ben esas preguntas. Preguntad o que queirades, Respondo así un pouco en broma porque, jolín, eu que sei que máis dá o Padrón que o DNI. Tanto tempo o que ti queiras, vale? Non vos cortedes porque contestar é así un pouco raro, Se me presenta outra comunidade, pero estou nunha lista sen consolidar, bótanme ou vou justificar a asistencia. É que se estás sen consolidar, elimínante da lista e volven a facer cos que se presentaron. Así que se te vas a outra comunidade e non consolidaches, van te eliminar do daqui. Iso poderíalo facer se estás consolidado. Se estás consolidado e vas a outra comunidade, podes... Bueno, agora se está consolidado, perdón, xa non, é que xa non tes nin que ir. Entón xa non terías que justificar, pero eso facíase antes cos consolidados, vale? Pero no teu caso eliminante. Perdón pela pregunta, nada, que hai que... Está ben rirnos, non rirnos da pregunta, senón rirnos coa pregunta. Está ben rirse de vez en cando, home. Non fai falta pedir perdón. A min pareceume ao intentar crear a instancia que podía crear unha nova que información da última, sí, iso é correcto. Se lle deu aí, só teria que comprobar que todo está en orde, no, sí, pódese facer. Hai xente que non lle sae. A min, por exemplo, non me saía. Pero se che sae, pois dalle. Boas noites, Pablo. Para a documentación, se tes un dos títulos dunha universidade de fora de Galicia e ainda tes o título compulsado, ainda non tes, se non tes o título final compulsado non fai falta, pero se non tes o título final achega o certificado de notas co pagamento de taxas. Ahora creo que lle chaman título provisional, e xa o título provisional pon que pagaches as taxas de solicitude do título. Creo que funciona así ahora. Bueno, sigo. Que ahora parastes de preguntar. Bueno, data de nacemento. Poñedes a vosa data de nacemento. Eu vou poñer a miña. Nacín, por se alguén me quere felicitar ese día. Ui, non me deixa. Nacín o 29 de maio do 1991. Me quitaron uns cuantos anos, xa que boido. País de nacemento España. País de nacionalidade España. Por Lugo. Concello a poñer Foz. Venga. Isto cúbrese. Este apartado de aquí a min sempre me dá problemas, porque sempre vexo aquí lugar de nacemento e poño lugar de nacemento, pero despois resulta que isto só tens que cubrir se non naciches aquí en Spain. Entón deixado en branco, vale? Se non vai dar erro. O teléfono aquí sería o fixo. Vou poñer un inventado. Se acerto co teléfono de alguén, pois sinto moito. É un teléfono móvil, pois vou poñer outro inventado. Correo electrónico, aquí vou poñer o meu correo, que non hai problema ningún. profesorado@profesoradogalicia.com. En enderezo vou me inventar, pois Vista Perdida 7. País, outra vez, Spain, provincia, outra vez, concello, outra vez, Foz. Código postal, hostia, cal é o código postal de Foz? 27780. Localidade, Foz. Vale, vos facedes o mesmo pero cos vosos datos reais, vale? Non inventades por aí. O certificado do CL4 non ten caducidade, que eu saiba non ten caducidade. Como vai ter caducidade? Se os agaches. O que ten caducidade é o exame das OPOS. Se aprobache galego un ano, tens que presentar igual o outro ano que te presentes.
Bueno, despois de cubrir os vosos datos, escolledes o corpo e especialidade que vos vades presentar. A min só me aparece, lóxicamente, aos de mestres, porque escollí mestres. Vos escolleste secundaria, aparecerá vos aquí todo de secundaria, vale? Voume presentar a educación primaria, veña. En quenda de acceso, aquí non ten por que aparecervos, vale, o mesmo que estades vendo que me aparece a min, porque se vos presentades a unha especialidade que non ten quenda D ou que non ten quenda I, pois non vos van a aparecer esas quendas, vale? Pero, bueno, casi todo o mundo sodes novatos, novatas, entón escolledes ingreso libre, que é o que ten que escoller unha persoa que se presenta por primeira vez, ingreso libre, e despois, se tedes coñecemento galego, pulsades sí, e xa automáticamente estades exentos do exame de galego. Tedes que xustificar despois que tedes coñecemento galego, claro, non vale só marcar aquí o sí, hai que ter algún documento. E o de castelán vistes que xa aparecía marcado automáticamente porque ao ter nacionalidade española, pois xa estamos exentos do exame de lingua castelá, vale? Importante, isto non aparece en secundaria, o que ides ver agora, porque en secundaria é recursos humanos quen di o día, hora e lugar ao que teredes que ir, vale? E iso fai no a principios de xuño, máis ou menos, xa sei que é moi tarde, pero é cando se publican os lugares, datas e horas das oposicións, no caso de secundaria, e de mestres tamén, vale, pero o que pasa, a diferencia é que aquí en mestres poden escoller a localidade onde preferentemente queren facer as probas. Iso non significa que despois vayan facer as probas aí. Vas ter que mirar igual esa resolución que vos comentaba de lugares, datas e horas das oposicións para ver a onde vos mandan, vale, pero podedes seleccionalo aquí en principio, vale. Solicita a adaptación de tempo e medios. Se queredes solicitar a adaptación de tempo e medios porque tedes alguna discapacidade, certificados médicos, etc., podedes marcar aquí e aquí xustificar a vosa solicitude de adaptación, vale? Eu isto non vou marcar. Despois, en pago tedes que marcar completo, exento ou bonificado. Se tedes algunha das exencións, terías que marcalo aquí e aquí marcar a causa que vos dá dereito á exención. Cuidado aquí co paro. Hai unha bonificación, xa non é excepción, unha bonificación para demandantes de emprego, pero tes que cumprir todo isto e non estar cobrando, que hai moita xente que a pide e despois a excluída porque non o cumple. Así que tede cuidado co do emprego, co do demandantes de emprego, que pasa todos os anos que hai moitos problemas con isto dos demandantes de emprego, vale? Pero, bueno, a maioría da xente, insisto, ides poñer outra vez completado, así que, ou sea, pago completo, así que vou non deixar en pago completo, vale? Antes de seguir, vou ler preguntas que facedes por aí, ademais, todo xente que vos acabades de registrar, entendo, para facer a pregunta, así que vou las ir lendo, a ver. E, bueno, creo que me quedou algún atrás, non? As titulacións serve con entregar un escaneo? Sí, claro. Se teñen dúbidas, piden xo original, pero non o adoitan facer, Ademais, moitas poden consultalas eles xa automáticamente. As titulacións Timbo Cambridge en que apartado puntuarían? A ver, se tedes dúbidas de baremo, vale, na miña páxina web, profesoradogalicia.com, tedes un apartado específico de oposicións, hai que registrarse na web, se non estades aínda, e cando vos registedes poñedes o vosso usuario e contrasinal, e xa ides poder acceder a todos os servizos da web, vale? Entón, aquí en oposicións, tedes un baremo e unha calculadora de baremo, vale? Entón, abro a calculadora de baremo, pero podría abrir o baremo que vale igual, vale, para isto. Pero o que me preguntas ti, de onde puntúa, sería aquí, dominio de linguas estranxeiras, número de certificados e coñecemento de lingua estranxeira de nivel C1 ou C2. Sería aquí, vale? E se queres máis información, pois irías ao baremo, e aquí no 2.5, pois xa tes máis información tamén, vale? Incluso pulsando aquí tes máis información. Pero sería no 2.5, vale? No apartado de engadir outra titulación distinta da anterior para as listas non aparecen todas as universidades. Como facemos se non sale a universidade? Non hai por aí un botonciño de ver máis ou algo así. Despois, cando chegue eu, se mo recordas nese punto, miro. Pero soname moito este problema de outros anos e solucionábase porque hai como un botonciño de ver todo ou ver máis ou unha cousa así. Busca a ver se hai. Se non, cando chegue eu ali, xa miro. E se non hai ese botón e non hai máis, o que tens que facer é enviar un correo electrónico a persoal para que o inclúan, porque ten pasado estas cousas, de non haber algo e ter que mandar correos nos do sindicato para que incluíran, entón manda un correo.
teño que presentar a documentación. Espera que non vexo. Teño que presentar a documentación se este ano me presento por unha especialidade distinta de anos anteriores. A ver, en teoría non, porque autorizas, pero eu no teu caso é que eu non me fío da administración. Que queredes que vos diga? Entón, eu, se me quero quedar tranquilo, eu volvo a chegalo. Aínda que a miña lógica me di que deberían poder consultalo se te presentaches a outra especialidade, porque o procedimento é o mesmo, e o que che piden aquí indica que o procedimento é ano. É o organismo. Entón entendo que non facería falta, pero eu, por curarme en saúde, sí que metería outra vez a documentación, que non me fío. É a primeira vez que me anoto nas listas. Estou cubrindo os datos para profesor especialista na especialidade de cociña, no apartado. Entendo que te refires nas oposicións. Entendo que non o teño que cubrir. Primeira vez que me anoto... A ver, o apartado de titulación non sei a cal te refires, sinceramente, debasme ter que explicar un pouco mellor. A formación pedagóxica depende do que teñas. Se tes o título do mestrado, tes que poñer o mestrado. Se tes o título o curso de FP, pois tes que poñer o curso de FP, que non sei a formación que tes. Dixeron que tiña que compulsar o título de carreira para apuntar máis pois iso é falso. Vale, escaneado. O intentar, que vos pasou agora de repente coas preguntas, o intentar engadir outra titulación distinta da anterior que alega e justifica para encontrar nos probáveis a mesa de titulación coa que ingresaría no corpo. Non sei se é un erro, eso vai en relación co que dicía outra compañeira, entendo. Buscade por aí, porque ten que haber, ou outros anos había. Despois miro, a ver. Eu cando fixen o tutorial non me atopei con problemas dese tipo, así que pode ser incluso o vosso navegador que non vos estea mostrando todo, eso xa, aí non vos podo dicir moito máis. Na página dos documentos de matrícula, titulación galega xustifica para incorporación ás listas só distinta, serviría un FP de grado superior. Depende en que lista, en que te estés inscribindo, que me dades pouca información, pero de todas maneiras ese apartado de incorporarse ás listas, se xa te estás inscribindo nunha especialidade que a titulación que estás poñendo de acceso che dá xa acceso ás listas, non fai falta poñer nada en incorporación ás listas. Despois explico cando chega aí, vale? Se aún non tes o título mestrado en papel, pero xa aparece na carpeta cidadana, podes usar o documento da carpeta cidadana. Non sei cal é o documento da carpeta cidadana. Se non tes o título, que tes que facer é o certificado de pagamento de taxas e o expediente académico, ou se tes o certificado sustitutivo do título co pagamento de taxas, tamén valería. O Celga 5 non che vale... O sea, para que queres, o sea, en lugar do 4, sí, se tes o Celga 5 queres como xustificar o galego co Celga 5, vas poder. O Celga 5 non puntúa en méritos. Vaiche ser como, o sea, como se fose o Celga 4, vale, pero como mérito o Celga 5 non che vai puntuar. Como documento da titulación podría xuntarse o documento que está dispoñible. Como documento da titulación podría... É que non sei de que me falades do documento ese da carpeta cidadá. Se ese documento da carpeta cidadá é un documento que indique que tes o título solicitado e as taxas pagadas, entón sí que vale. O C2 de galego tamén conta no apartado 2.5. Non, coño, o galego non é un idioma estranxeiro. O 2.5, mira, teño aquí, é de idiomas estranxeiros. Entón, o galego, o C2, que estás preguntando ti de galego, puntúa, de feito é o único nivel de galego que puntúa, o C2, puntúa no 3... No 3 non, no... Que me mezclo co concurso de traslados. Onde están os de Escola de Idiomas aquí? Tragou no ceo. Aquí está. Aquí punturaría o B2. Digo o C2. O B2 non. No apartado de especialidade de mención da titulación non che dá ocios. É que normal... A ver, hai moitas veces... tes unha especialidade. Eu non sei se estaredes tendo problemas co navegador, porque xa veredes agora, cando entre eu, aparece máis ocios que sin especificar. Entón non sei, probade noutro navegador, por se acaso, pero se non, se che vale sen especificar porque non necesitas a especialidade para presentarte, que non vale para nada, pois dalle sin especificar, así vai che deixar seguro.
Eu nacín en Madrid, pero desde os 7 meses vivo en Galicia e fixen todo o relativo académico aquí, teria que facer o exame de galego igualmente. Franucha, dime máis pa diante se estudaches aquí o bacharelato. Se estudaches aquí o bacharelato, tens que ter un certificado do centro con equivalencia do CELGA 4. Se non o tes, vai no pedir ao centro se fixeche aquí o bacharelato, porque iso valeche. Titulación que se le justifica para ingreso no corpo ao final do mesmo pon o seguinte: data de titulación, axuda, calendario, especialidade. Aquí é onde, sen especificar, é válido porque non tes outra que marcar. Remo non sei se lle está contestando alguén ou se eso é unha pregunta, non sei. Os de filoloxía galega, en teoría non, pero achega todo por se acaso, que eu non me fío nada da administración, lo siento, non me fío. Eu, cando me escribín en galego, acheguei o CELGA, ainda que en teoría non facía falta, pero acheguei igual. Pois se fixaches todo aquí, Franucha, pois vaite ao centro que che faigan o certificado ese. Tens que ir ao centro no que estudiaches o bacharelato, dis que queres o certificado do CELGA 4 e xa cho fan. Seguimos coa inscripción nas OPOS, íbamos pola titulación que a lei xustifica para ingreso no corpo. Aquí sería a titulación coa que vos ides presentar, digamos, vale? Como eu estou en primaria, pois vou escoller na Universidade de Santiago, pois que me fixen pois o grao en mestre de educación primaria. Non me vou complicar. E vedes, aquí pon isto de mostrar máis titulacións. Eu non sei se o darlle aquí vos aparecerá xa o que non vos aparecía se non lle dades, vale? Entón as persoas que me estabades dicindo que non vos aparecían máis cousas, dadelle aquí a ver se aí ao facer iso está, vale? E vou poñer que saquei esta titulación pois no 2016 e o 2 de febreiro, veña. Bueno, claro, non pode ser non cada data de nacemento que puxen. Non sabía que isto estuvera ligado. Vale, pois vou poñer pois 2021, así quedará o que? É lá o que puxen de data de nacemento. Ai, Dios, quiteime moitos anos, puxen 2026, vou poñer 1991, así que temo uns aniños tamén. Entón agora sí que me vai deixar seguir aquí xa. Sí. Vale, aquí en especialidade de mención eu ben vedes que a min aparecen tropecientas. Entón non sei se é un erro do vosso navegador ou que, pero bueno, podes lle dar sen especificar que non pasa nada. Eu vou lle dar así. Inclusión, isto non o toquedes, se vos presentades por primeira vez e queredes que vos metan na lista, non o toquedes, vale? Ou se vos van a eliminar da lista porque non consolidastes e queredes volver a entrar, pois non o quitedes. Que teño visto algún problema que parece unha tontería por desmascar isto e teño visto problemas gordos por iso. Bueno, outra titulación distinta da anterior que a lega xustifica para a incorporación ás listas. A ver, isto é para casos concretos, non me vou parar moito, pero, por exemplo, se és de secundaria e te presentas a galego e resulta que tamén tes a licenciatura en castelán, entón queres meter como acceso a de castelán porque queres que che ben o título de a nota do expediente de castelán, pois como te estás presentando a galego, pois aquí meterías a titulación de galego. Pero, bueno, non é algo tampouco moi habitual. Sería darlle así e aquí indicar todas os selects estes, vale? Titulación que a lega xustifica para a incorporación á lista de orientación. Bueno, isto hai unha serie de titulacións que tedes disponibles no tutorial cortiño, que as puxen todas aí abaixo ben ordenadiñas, que vos permiten entrar na lista de orientación. Se tedes unha desas titulacións, marcades aquí o sí e seleccionades cal é a titulación, vale? E unha vez que cobrades todo isto, pulsades en guardar a seguinte. E se non tedes erros, pois pasades á seguinte páxina, vale? Se tedes erros, vai vos indicar en vermello cal é o erro, corrixídelo e xa está, vale? Ai. No apartado título, no caso das persoas que posúan, eso creo que aínda estou por chegar a ele, é o que vou agora. Temos que marcalo se temos o grado de educación primaria, por exemplo, con algunha mención. Explico agora que vamos chegar agora. Vale. O CELGA 2 chega co justificante do instituto. O CELGA 2 aquí non che vale para nada. Non sei por que me falas do CELGA 2. Se estás en listas non tens que marcar a casilla, entendo. Deixa marcada. Ainda que estes en listas a casilla non che fai mal, xa deixas marcada. Así que, por favor, déixame esa casilla marcada, vale? Unha dúbida que non ven ao caso. Acabo de consolidar, estou facendo a miña primeira sustitución. Teño que pedir un día libre. Entendo
que teño que pedir permiso para asuntos particulares para teñen que aprobarlo desde o cole. Non, sí, é así. Porque o máximo son 4 días por curso académico que ten as necesidades dos servizos, sí. E tens que pedilo polo menos con 3 días de antelación. Non é o mesmo Celga 2 que o A ver, claro, se me dicides Celga 2, eu contesto Celga 2. Entón a persoa que poña ben a cuestión. O Celga 4, entón, chega co xustificante do instituto. Claro. Se estudiaxe o bacharelato aquí, tes unha equivalencia do Celga 4, que é o que entrega, polo menos ata hai pouco, era o que entregaba a maioría da xente. Eu presento-me por BXA, pero non teño unha licenciatura afín. Podo presentarme igualmente? Sí, con que teñas unha licenciatura, non quedarías en lista se non superas a primeira proba, pero podes presentarte, o que queiras. E con mestrado, tens que ter un mestrado tamén, é galego. Ou fazer o exame de galego. Sen especialidade poño adición en linguaxe no apartado de titulación podo poñer se teño filoloxía inglesa. Non entendo a pregunta. A ver, non vos complicades co da titulación distinta que alegas para ingresar no corpo. Vos poñede en ingreso a titulación co que vos queredes, o sea, unha titulación que vos dé dereito a presentarvos. Xa está. Despois o rollo este de poñer outra distinta o que expliquei antes, eso nada, despois levades ao tribunal os dous títulos e os tedes e xa lle dicides, mira, quero a nota media que me apuntúes deste e deste que non me apuntúes. Non vai haber problema ningún, vale? Funciona así. É dicir, se o marcas aquí na inscripción xa así para que o teñas ti claro na cabeza, pois vale, pero se non explicas ao tribunal que non hai problema ningún. Son persoas falando, entendes? Se queres que te apunten a nota media dun expediente até as 2, pois non vai haber problema, eles non se van a poder poñer a mirar o que marcache aquí. Joder, estásme preguntando unhas cousas e uns conceptos novos que non sei, vou meter que xubilar de facer vídeos. Para as persoas que fixeron filoloxía podemos estudiar un minor noutra lingua. Iso considerase en algún apartado? Non sei o que é un minor. Que eu saiba, non puntúa nada que se chame minor. Aínda así, o que vos dicía antes, se tedes un minor e non sabedes se vos vai puntuar ou non, entregadelle ao tribunal e que sexa o tribunal que vos diga isto non puntúa, porque é o tribunal que barema, non eu. Eu non baremo vos o tribunal. Entón, eu, pola experiencia que teño, podo dicirvos iso creo que non vos vai puntuar, porque nunca oín que puntuase un minor, pero tampouco é que non sei o que é. Vale. Entón, entendo que non vai puntuar. Será que fixeches algo que che dan un título de outro idioma, pero iso aquí non che vai puntuar. Pero xa digo, entregadelle ao tribunal, que non pasa nada porque lle entregades algo que vos despois non vos lo puntúen. Para iso está o tribunal. Unha serie de asignaturas de outra licenciatura, claro, pero unha serie de asignaturas de outra licenciatura é o mesmo que nada. É como antes os créditos de libre configuración. Eu como libre configuración facía créditos de outra carreira, pero estaban aí de adorno, pero eu iso non vos vai puntuar, No, materias de outra lingua, no, eso non vai puntuar. Eso debe ser unha cosa parecida aos créditos de libre configuración que había cando estudiaba eu. Podes empezar de novo a explicación da pantalla. De que pantalla? De que me estás falando, Irene Laranga? A explicación da pantalla. Non sei a que te refires. Se estás consolidado e te presentas, estás obrigado a fazer todas as partes ou non? Non. Se estás consolidado, entendéndonos entre nós, e xa para acabar co tema dos consolidados que me salen polas orellas. Se estás consolidado nas oposicións, faz o que che dea, a real gana. Que significa iso? Podes te matricular? Sí. Podes non matricularte? Tamén. Podes matricularte e non ir? Sí. Podes matricularte e ir? Tamén. Podes matricularte, ir ao primeiro exame e parar? Sí. Podes matricularte, chegar ao último exame e dicir que non queres a praza? Tamén. Podes facer o que che dé a gana. Vale, isto último que dixen mellor non o fagas. Pero podes facer o que queiras tendo posto consolidado. Vale? É que non seguín a explicación. A ver, non vou empezar desde o principio, Irene, por dous motivos. Primeiro, porque hai un tutorial cortiño que publiquei en YouTube de 15 minutos. Bueno, realmente 10, porque ao principio saio eu aí pintando a mona, facendo unha introducción, entón realmente son 10 minutos. Entón, neses 10 minutos, seguindos, escribeste perfectamente. Aquí estou explicando moitas máis cousas e resolvendo dúbidas ao mesmo tempo, vale?
Aínda así, se ti preferes ver este vídeo porque explico máis cousas, é máis largo, respondo preguntas que igual a ti te interesan, isto vai acabar publicado en YouTube tamén, entón podes aí xa ir para atrás, para diante, ver hasta onde hasta aquí e aquí parar, porque foi cando preguntaches ti, Irene, aquí preguntaches, entón aquí paras, vale? Entón xa podes fazer o que ti queres, pero agora non vou volver a empezar, vale? Porque date conta que levo casi unha hora falando. Estou xa agora xa un pouco seca. Hai cambios na programación de FP? Sí, algún hai, máis que cambio, hai así algún problemiña. Xa mandei unha nova do sindicato no que traballo ao principio sobre iso, que vou volver a mandar para as persoas que sodes de FP, vale, botadelle un ollo a esa nova que acabo de poñer no chat. Eu, agora que din contestado todas as preguntas, pois vou seguir por onde ia, que é aquí na documentación que se presenta, vale? Aquí nestes apartados, pois explico vos o que é cada un, pero que saibades que todos funcionan igual. É dicir, se xa vos presentastes en anos anteriores, vou agrandar un pouco a pantalla, se xa vos presentastes en anos anteriores, simplemente teríades que marcar aquí o que ides entregar, vale? Que normalmente, se te presentaches en anos anteriores con que aquí marques, en secundaria estou falando, en primaria non faría falta nin isto, pero con que marques a documentación pedagóxica e marques o CELGA 4, en primaria sí que faría falta o CELGA 4, xa estaría, porque o título vámbolo consultar automáticamente, vale? E aquí na dereita, pois marcades o ano no que entregastes a documentación. Se non vos acordades cando foi, pois o último ano que vos presentastes, marcades. Se fustes o ano pasado, pois marcades o 2025, vale? Isto pa xente que xa se presentou en anos anteriores e que quere que lle consulten os datos e non quere subir nada na sede. Vale, con isto xa estaría, porque o título consultanvolo automáticamente, aparece abaixo, xa vos lo digo, vale? Entón, en secundaria, con autorizar a consulta Adiós, estou movendo o dedo como se me vira deso dedo. Con autorizar a consulta disto da formación pedagóxica en secundaria do CELGA 4, secundaria, listo, porque o título automáticamente. En primaria, con marcar só CELGA 4, porque formación pedagóxica non fai falta, con marcar CELGA 4, o título xo consulta, xa estaría tamén, vale? Se vos presentades por primeira vez, aí pode haber quen teña que marcar este primeiro, porque aínda non ten o título oficial, vale? Ten o certificado de pagamento de taxas, pero non ten o título, entón teria que marcar este. Despois, se é en secundaria, teria que marcar a formación pedagóxica do CELGA 4, e se é en primaria, pois así, vale? E xa tedes o título, pois non fai falta marcar isto, porque o título consultan automáticamente, vale? Así sería en primaria e así sería en secundaria, vale? Para alguén que se presente por primeira vez. Aquí non teria que marcar nada, porque non podes autorizar que vos consulte nada, porque nunca vos presentastes, vale? Explico cada un destes apartadiños. A ver, este primeiro é para cando, xeralmente, para cando non tes o título. É certo que tamén fala aquí de títulos recollidos no estranxeiro, etc, etc. Pero isto é para quen non ten aínda un título, en lugar do título, pois acredita a certificación académica oficial de que fixo todos os estudos dese título, e máis que pagou as taxas, as dúas cousas, vale? Agora hai uns documentos que fan que xa ven todo xunto no mesmo documento. Despois, aquí, se tedes unha, que alguén preguntaba antes por isto, vale? Se tedes unha mención, as mencións non as consultan automáticamente, entón se queredes que vos consulten unha mención, tedes que marcar isto. E despois achegalo. Bueno, se queredes que vos la consulten porque a presentastes en anos anteriores, xa sabedes, ia marcar isto, e se non subila na sede, vale? Bien. Vale, isto sería no caso o mesmo, pero para entrar na lista de sustitución, vale? Isto a maioría da xente non o descubrir seguramente. Formación pedagóxica xa o expliquei, aquí en secundaria tedes que ter isto, así que hai que marcalo. E despois isto é, estes dous puntos son tamén para a formación pedagóxica, pero se a queres xustificar con experiencia docente en noutros centros, que tampouco a maioría da xente ides ter isto, vale? O CELGA 4 xa falamos, aquí fixademos que hai unha cousa importante, porque aquí fala do CELGA 4 expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Vale, eu que vos recomendo a todos, por favor, para que non teñas problemas co CELGA, é que marquedes isto na sede, subades o CELGA directamente, vale? Porque o que consultan automáticamente, que é o que emite Política Lingüística, non é o que tedes a maioría. A maioría non tedes o CELGA 4 de Política Lingüística, tedes o do centro onde estudastes galego, vale? Entón, marcade aquí é chegado na sede, ou se vos presentaste xa en anos anteriores, pois marcades aquí o que xa dixen varias veces.
E despois, isto é se non tes a nacionalidade española, e isto é relacionado coa bonificación e exención de tasas, que tampouco me vou parar, a adaptación de tempo e medios, e persoas que non teñen a nacionalidade española, vale? O funcionamento é o mesmo. Se xa te presentaches en anos anteriores, marcas aquí, e aquí procedimento, órgano e ano, e se non te presentaches, deixas isto marcado, e despois súbelo na sede electrónica, porque a documentación toda ides ter que subila na sede electrónica, vale? Non aquí. Eu vou marcar algo por se acaso despois me dá un erro. Como estou en primaria, pois vou marcar só o Celga 4. Vale, e despois aquí está o que vos comentaba, que consultan automáticamente varias cousas, vale? O DNI, os títulos universitarios que consten no rexistro do Ministerio, vale? Que só sacastes hai uns par de anos vai vos constar, só sacastes este último ano igual ainda non aparece, entón mellor achegalo, pero bueno, son de consulta automática, vale? E aquí fixadevos que di que consultan automáticamente o Celga 4 expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. E insisto, a maioría non tedes o Celga 4 expedido por Política Lingüística, así que achegade na sede. E non pulsades aquí, porque se pulsades aquí, estades vos opoñendo a consulta destes datos, e ides a ir excluídos, vale? Do mesmo xeito, podedes autorizar que vos consulten tamén pois, o título de familia numerosa para a exención ou bonificación, o certificado de discapacidade para o mesmo, estar escrito como demandante de emprego para o mesmo. Fixadevos que di polo menos 6 meses antes da publicación no DOGA da convocatoria, sin estar cobrando, etc. etc. Non estar percibindo a prestación ou subsidio por desemprego na data de publicación da convocatoria. Isto pode ser de consulta automática se necesitas marcalo, vale? E despois aquí hai unha cousa importante, porque hai moita xente que pode chegar aquí e dicir ala, xa está, agardar o seguinte. E non, porque vos vai dar un erro, porque di é preciso escoller unha opción para autorización de consulta dos datos. E esta mensaxe que sai aquí, eu creo que se foi un pouco a olla, porque deberían poñer un pouco máis claro que o que falta é marcar aquí o consentimento dos antecedentes por delitos sexuais, vale? Aquí, tedes que marcalo aquí, facer marcaxe expresa, marcando este sí. Vale, entón se marcades este sí e agora pulsades en guardar o seguinte, xa vedes que non dá ningún erro, vale? Antes de seguir, volvo ao chat. Para PTSO temos que marcar o Celga 4, a ver, depende, o normal é que sí, que só o Celga 4. O grau, a ver, o grau, como viste, como acabas de ver, a varela é de consulta automática, entón se xa hai uns aniños que o tes, xa cho van consultar automáticamente. Pero bueno, ia dicilo cando chega a sede electrónica, pero vou dicir agora xa. Eu, se é a primeira vez que me matriculo, de feito fagollo a todo o mundo que ven ao local e que quere que o inscriba nas oposicións, porque iso tamén é un traballo que facemos no sindicato, eu a todo o mundo lle digo o mesmo, a min traesme o título, se és de secundaria, a formación pedagóxica e o Celga 4, porque eu vouche meter todo na sede electrónica. Non che vou autorizar a consulta do título, nin che vou autorizar a consulta do Celga, nin nada, vouche meter todo na sede, porque así hai moi poucas posibilidades de que saias excluído porque non che poden consultar o que sexa, porque xa lle lo achegas ti. Eu a todo o mundo lle fago así, sobre todo se presenta por primeira vez. Se se presentou o ano pasado, non, doulle a autorizar que consulte o ano pasado, que consulten, listo. Pero pos que vos presentaras por primeira vez, eu metería todo. Bueno, o Celga xa o tens que meter, se és de secundaria, a formación pedagóxica xa vas ter que meter, porque lembrade que o Celga non vai ser o que teñades o de Secretaría o da Secretaría Xeral de Política Lingüística, seguramente que non vai ser ese. Entón mellor metelo. E o título, sí, é certo que vos lo poden consultar automáticamente, pero tamén é certo que igual o consultan e non o atopan ou se lles perdeu ou o que sexa. Entón eu meteríao. Pero bueno, dito isto, cada un que faga o que queira. Podes explicar como é o formato que debería subir a documentación ao título oficial escaneado valería? A ver, ti entendo que tes o mestrado do profesorado, entendo que és unha persoa nova que terá mestrado do profesorado, ou se tes o CAP, dame igual. Colles ese título, escanealo e súbelo á sede, xa está, non hai máis que facer. Non entendo por que me preguntas por un formato. Ata agora presentei-me con certificación académica persoal, pero chegou o título. Dixeches que non fai falta subilo. A ver, o título, en teoría, se xa o tes contigo, entendo que xa vai constar nos rexistros do Ministerio. Vale?
Entón entendo que che van consultar de xeito automático xa, vale, se ti queres facelo así. O apartado de publicacións, non sei a que te refires co apartado de publicacións. Non sei se ves confundida e pensas que estou falando do CXT, porque no CXT sí que hai un apartado de publicacións, pero nas OPOS non hai apartado de publicacións, ou polo menos non sei a que te refires. Vasnos explicar como se sube a sede electrónica o Celga. Ademais, se non me quedo sen voz antes, teño pensado explicalo todo, incluso como se paga. O Celga 4 de Política Lingüística é o da Escola Oficial de Idiomas. A ver, na Escola Oficial de Idiomas fan cursos preparatorios pos exames do Celga. Se fuches a Santiago ou creo que a Ponferrada, que é onde os fan, se fuches a un exame deses de certificación da Secretaría Xeral de Política Lingüística, entón sí que tes o Celga 4 de Política Lingüística, entón a ti sí que che consultarían automáticamente. Aínda así, eu non me fiaría un pelo, pero en teoría sí, vale? Consúltano de xeito automático se é ao que te refires, vale? Porque xa digo, a Escola de Idiomas o que fan son cursos preparatorios para presentarte o exame do Celga de Política Lingüística. Pero na Escola de Idiomas non che van facer o exame de... Bueno, o único que os fan é na Escola de Idiomas de Santiago, que non sei onde os fan en Santiago, vale? Podes permitir a consulta de títulos e entregalo todo pola sede igualmente? Sí, hai xente que o fai así. Eu eso sí que nunca o fago, pero sí que sei que hai xente que o fai así, que autoriza a consulta, que como non se fías aínda menos que a min, autorizan a consulta e ademais suben a documentación na sede. Hai xente que o fai así. Espera, porque vexo aí... Mirade, Musa ponlle que eu teño a mesma dúbida ao Pantoxo, para que non vexo a pregunta do Pantoxo. Está aquí, ó. Habería algunha razón para acreditar que traballache nun centro público privado agora en vez de facelo cando toca alegar méritos? Sí, se queres justificar a formación pedagóxica con experiencia docente. Para a maioría da xente non ides facer iso. Entón, se estás pensando que os méritos se entregan agora, a resposta non, se van por aí aos tiros. Vale. Si todavía non fixemos o exame de galego, será en maio, falasme do Celga, marcamos de todas formas esa opción onde pon o Celga e se aprobamos, subímolo máis tarde. Problema, que nese caso vas ter, eu digo que faría nese caso, vale? Pero nese caso vas ter o problema de... iba a dicir de que igual no prazo de reclamación só podría subir, pero claro, valo subir con data posterior ao peche do prazo de presentación de solicitudes e vas a ir excluído, para que nin no prazo de reclamacións, se é en maio o exame, vas ter o título. Entón, eu no teu caso o que faría sería, se tes o Celga o 14 de maio, o exame de galego leva o Celga. E houve algún ano, tamén houve anos que non, pero houve algún ano que se ibas co Celga 4 o exame de galego, o tribunal che dicía, bueno, pues como esta persoa xa ten o Celga 4, pois xa está, falamos con recursos humanos, non fai o exame e vai á oposición. Pero claro, eso foi algún ano, e outros anos non foi así. Entón, se o 14 de maio tes o Celga 4, leva o exame de galego. Pero se tes o exame en maio, non creo eu que teñas po exame o Celga 4, sinceramente. Claro, xa che poñen aí, se o Celga 4 en maio non che dan até setembro. Entón, claro, vai ter complicado. As publicacións computan? Non computan. Se todavía... O que computa está na miña página web, profesoradogalicia.com, sección de oposicións, aí tedes o baremo e unha calculadora, e aí vedes todo o que puntúa. Non me olvidei de nada cando o fixen, entón está todo aí o que puntúa. Entón, para confirmar, se xa teño o título universitario, só temos que seleccionar o documento que acredita a formación pedagóxica é o Celga 4. A ver, podes facelo así, vale? Se xa tes o título contigo e o tes desde aí uns anos, vai aparecer xa na consulta automática que faiga a Consellería. Entón, marcas a formación pedagóxica, marcas Celga 4 e súbelo na sede. Esa é unha opción para matricularse. Se fose a primeira vez, eu igual meto o título tamén, porque me quedaría máis tranquilo. Valería xuntar o pago de tasas do máster de profesorado e o certificado de notas.
Primeiro que publica artigos en revistas con punta con méritos para profesorado secundaria, non? Non! Podesme preguntar as veces que queiras. Puntúan po CXT nas oposicións? Non. Vou hasta miralo, porque é que xa me xerades a min a dúbida, colega. Oposicións. Baremo. Experiencia docente, formación académica e outros méritos. E en outros méritos non hai publicacións, así que non puntúan publicacións, vale? Ainda que me preguntes máis veces, vou te responder o mesmo. Eu estou graduado en educación infantil e presento unha especialidade primaria, concretamente en inglés. A hora de presentar o título hai unha particularidade ou vai no mesmo apartado. A ver, con educación infantil, con grau, por exemplo, en educación infantil, podes te presentar a primaria. E concretamente en inglés. Entón non tes ningún sitio onde posa titulación de acceso, posa o teu título, non hai ninguna particularidade nin nada raro. É igual que tuveras o grado en educación infantil que tuveras o grado en educación primaria, dache acceso as dúas. Non me refiro ao CELGA, refírome ao examen que fan de galego para as OSO, pois xa que o CELGA efectivamente non chegaría. E cal é a pregunta, Musa, porque me perdín. Se todavía non fixamos algo de galego, marcamos de todas as opcións que pone o CELGA. No, vamos a ver. Cando te matriculas, tens que marcar non, porque non tes documentación xustificativa do galego. Entón tens que ir ao exame de galego. Entón marca non. Penso que te refires a iso. A experiencia docente só conta ata onte? Non, conta ata o 16 de marzo, que é o límite do prazo. Vale, creo que xa respondín a Musa, se non formula a pregunta ben, vale, que estou agora saturado con tanta pregunta. Vale, quedamos aquí na revisión da instancia, nesta pestana, vale? Aquí simplemente o que tedes é que pechar a instancia, vale? Se a pechades non ides poder despois facer ninguna modificación. Agora aínda se volvo para atrás e tal, aínda podo modificar cousas, vale? Pero que unha vez que a peche xa non podo facer nada. E vou na pechar, entón xa non podo facer nada. Pero se quixera facer outra, vale? Podo sair daqui e volver a facer outra ou copiar todos os datos que puxen nesta e crear unha nova, vale? Podes facelo sen problema. Aquí non está aínda rematada a inscripción, faltan as dúas cousas máis importantes, pagar el money e presentala na sede, vale? Entón, para iso temos que enviar esta instancia á sede, pulsamos aquí, vale? Agora vedes que aquí aparece ir á sede para presentala, entón volvemos a pulsar, está un pouco redundante, pero é o que hai. Aquí na sede tedes que identificarvos outra vez, ou co certificado digital, ou coa clave, ou coa chave 365. Eu, como xa teño aquí a chave posta, pois vou coa chave. E aquí é onde tedes que anexar a documentación, vale? Aquí non me vou parar en lervos todo isto da esquerda, esta columna de aquí, porque está bastante claro, vale? É dicir, aquí sería o certificado académico, se aínda non tes o título, máis o pagamento de taxas, título no caso das persoas que posúan o título de mestre de ensino, diplomatura, bueno, aquí é o título porque estes creo que non nos deben consultar automáticamente, entón se tedes un título destes, pois tedes o que anexar, vale? Certificación académica, fixadevos que non son os graus, o título de mestre de ensino, diplomatura, mestre, bueno, aparece aquí o grau, pois non sei por que aparece este apartado, título no caso das persoas que posúan o título de mestre. Bueno, isto é se queredes anexar aquí o documento, pois anexades o título, vale? Antes non había este apartado, tiñas que crealo ti. Certificación académica da mención, vale? Isto se tes algunha mención, pois teríades que subila aquí. A formación pedagóxica aquí. Isto que dicíamos antes, se queredes justificar a formación pedagóxica con experiencia docente, pois aquí ou aquí, vale, en función do tipo de centro. Isto en centros públicos, isto en centros privados. O certificado CELGA 4, aquí. E despois, bueno, isto xa é para estranxeiros, familia numerosa, discapacidade, vítimas de terrorismo, adaptación de medios, o DNI, se fose o caso, copia do pasaporte, etcétera, vale? Bueno, isto é para estranxeiros tamén, dixen DNI para estranxeiros. O proceso é sempre o mesmo.
É dicir, aquí á dereita, anexar documento, seleccionar arquivo no vosso ordenador, ou se non dades aquí directamente. Non, pois aquí, por que non me abre aquí? Non, isto é para arrastrar. Arrastrarías aquí o documento, e se non anéxalo pulsando aquí, e seleccionalo no teu ordenador, vale? Eu vou subir isto, por exemplo. Vale, esperades un pouco e xa está. Hai veces que o título é moi largo, entón cortacho automáticamente, pero, bueno, non é nada do outro mundo. E xa digo, aquí non ten ninguna complicación, se marcaches algo na instancia en documentación que se presenta, despois ten que subilo aquí, a non ser que autorizaras a consulta marcando procedimento, órgano e ano, que son aquelas 3 filiñas que aparecían na columna da dereita, vale? E nada, unha vez que subades aquí o que teñades que subir, que, insisto, eu aquí recomendo subir, se é a primeira vez que te presentas, o Celga 4 é o título se te presentas a mestres, é o Celga 4 o título é a formación pedagóxica se te presentas a secundaria, vale? Unha vez que rematedes, paso seguinte. E o paso seguinte é o pago das taxas, vale? Antes de explicarvos como se pagan as taxas, vale? Eu fixen un pagamento pola mañá, entón non vou facer agora outro, porque xa tirei os cartos de pola mañá, entón non os vou tirar agora tamén pola noite. Digo tiralos porque eu non vou a sopos, vale? Entón, tampouco é tiralos porque vos serve a vos para ver como é. Pero, bueno, para mí son cartos que vou perder. Entón, o que vou facer vai ser poñervos o vídeo, vale, de pola mañá, neste cachiño exactamente onde pago as taxas. Se vexo que teño que parar para explicarvos algo, que seguramente que sí, pois paro, vale. Antes contesto as preguntas que xa pendentes por aí. Entonces, cando acreditamos ter o nivel? Vamos a ver. Ti és o do exame de galego, creo. Tú vas ao exame de galego. Se aprobas, sigues na oposición. Entón, o día da oposición, que vai ser o 20 de xuño, pois ás 9 da mañá, ou cando te cito o tribunal á presentación, vas ter que ir. Se aprobas a prova de galego. Se non superas a prova de galego, xa acabaches a oposición. Vale, entón non é que, o sea, xo acreditas indo ao exame e aprobando. Pablo, queremos máis faladoiros sobre consellos e experiencias das oposicións. Tito Badajoz, mira, vou vos contar. O ano pasado tiven unha experiencia bastante desagradable cunha academia de oposicións. Vale? Espera un momento. Conto vos agora, experiencia desagradable. Vale. A experiencia desagradable foi que eu fixen, con toda a boa fe do mundo, un apartado na miña web de mercado, chameille mercado de oposicións. E aí, pois, a miña idea pois era toda esta xente que andades por aí polos grupos, igual que fixen o de Edualuga, que a idea de Edualuga é pois que todas as persoas que andades ofrecendo pisos para docentes por distintos grupos e redes sociais, pois que teñades un sitio onde poder poñer todo aí localizable nun único sitio. Bueno, pois fixen eso co mercado de oposicións. E houbo unha persoa dunha academia que me contactou con unha parrafada que iso estaba moi mal, por resumir, vale? Entón dixen, non te preocupes, que elimino todo. Agora que o rollito que tiña eu aquí de recomendar academias, preparadores, sorteos que cheguei a facer con algún, etc., se acabou. Entón, o ano pasado, tiña previsto traer á canle de Twitch alguén dunha academia para dar consellos sobre as opos e tal. Non quitáronse máis ganas. Entón, cancelei todo. Este ano, dixeno ao principio do directo, na miña canal de YouTube tedes vídeos de outros anos dese tipo, dando consellos. Hai un de Alberto boísimo, unha entrevista que fixen a Alberto Fortes, boísima, con moitos consellos, unha que lle fixen a Xusto, preparador de primaria, hai 2 anos ou así, tamén maravillosos consellos. Hai vídeos aí suficientes porque os consellos van ser os mesmos, vale? Porque non cambiou o sistema de oposicións. Entón, a día de hoxe, se me decides ou se alguén se ofrece a
que eu entreviste ou sin entrevistalo directamente, vir aquí a Canle, eu doulle paso que comente cousas sobre a oposición, eu non teño ningún problema. Iso sí, o único requisito é que non teña absolutamente ningún tipo de relación con ninguna academia de oposicións. É o único requisito para que veña aquí a miña Canle de Twitch. Canqueira, dame igual, sabes, eu non teño ningún problema porque veña alguén que vos dea consellos, pero é o único motivo, vale? Poden subir os documentos ainda que se habilita a consulta? Sí, podes facelo, non vas ter problema ningún. Só dispoño do xustificante de pago de taxas do mestrado do profesorado. Entón é necesario presentar o certificado de notas. Eu entregarío, porque normalmente piden certificado de... Eu leo o que pon. Non sei ahora mismo onde podo buscalo. A ver. Vou ir á convocatoria. Pasa que non sei como ven, joder. Que non sei como ven, pero pon certificado de... Non sei se no baremo... Claro, pon algo así no caso de... Certificación académica oficial que acredite que se realizaron todos os estudios para a obtención deste xunto co recibo acreditativo conforme se efectuou o pagamento correspondente dos dereitos de expedición no caso de non dispor do título. Entón se di certificación académica oficial que acredite que se realizaron todos os estudios e o certificado de notas. Vale. Ou a non ser que teñas un certificado xa que sexa estes sustitutorios que hai do título, eses hasta onde eu sei valen, sempre valeron. Pero, bueno, non che costa nada meter as dúas cousas. Dame erro a nivel de entrega de documentación. Dime que o documento anexado ten caracteres non válidos. Non, iso non é que non admite o formato PDF. Borra o título o documento. É dicir, ti igual tes un documento. Joder, espera a ver onde topo agora un documento PDF aquí no meu ordenador. É que non vos ensinei algo que non deba, que iso é outra. Bueno, é igual, tampouco teño nada aquí que non debe ensinar. Ui, perdón, que isto non é. Espera que me confundí. É isto. Vale. Non o vas ver moi ben, pero, bueno, eu teño aquí un documento en PDF, vale, que podes, facendo un clic só, podes borrar o nome todo, e ponlle de nome algo que non leva centos nin nada, ponlle documento, e xa está. O documento 1, documento 2, documento 3. E facendo iso xa che vai deixar. Vale, iso é que ten algún acento ou algunha cousa rara, pero non é porque sexa un PDF. De feito, os PDFs podense subir. Os títulos escaneámoslos normal con móvil e xuntámoslos en PDF, en verso e reverso. Sí. Non, acabo de quedar así un pouco bloqueado porque... a ver, se escaneas... Non vas a escanear nun móvil en verso e reverso, sacar as dúas fotos e uniralas. Supoño, non sei, estou ahora mesmo un pouco perdido, pero si, sacas unha foto ao título por un lado e polo outro e xuntas as dúas fotos nunha, que se o fasen a I Love PDF podes xuntar dúas imaxes así e sin ningún problema. Boas, algunha folga... Non jodas. Algunha folga próxima para protestar polo novo... Isto era o último que pensei que me iban preguntar no directo de Opos. Para protestar polo novo acordo, penalizacións máis duras... Mira, algunha folga próxima. O máis próximo son as movilizacións que vai haber mañá no sur de Pontevedra e, sobre todo, porque ten que ser tremenda, a do sábado, unha movilización nacional de AMPAs, familias, alumnado, profesorado en Santiago de Compostela con saída ás 12 desde a Alameda. Por favor, ás 40, 50, 60, 70 os que esteades vendo este vídeo, vale? En vez de poñerme aí moitas grazas, que o poñedes moitas veces, a min dades máis grazas, ou máis que dar máis grazas, a min emocioname ver xente nas movilizacións, coño. Sabes? Non sentir que estás aquí contándolle cousas á xente e que quedan aí no aire.
non sei, eu levo todo este curso facendo vídeos para que a xente vexa como estamos no ensino e chegar á sociedade e que nos apoñen un pouco e que vayan ás movilizacións, por exemplo, deste sábado. Entón, eso é unha boa maneira de agradecer indo ás movilizacións, que non costa nada mover un pouco o cu do sofá, vale? Entón, eso é o máis próximo que hai. Que se fala de folga, sí, non te vou engañar, vale? Pero tampouco che poido dar moita máis información. Non porque eu teña información que me estea ocultando, senón porque o tema das folgas é algo que se ten que decidir entre agora varios colectivos, etcétera, etcétera. Entón, estáse traballando en folgas, vale? Ui, cargouse o meu móvil. A ver se que xa me vin os 3 que dixeches están ben para poñer polo podcast. De que me estás falando? Máis que nada para recordar experiencias e anécdotas dos que aproban a súa oposición. Vale, estás falando do que comentaban antes. Sí, a ver, eu non teño problema, volvo a dicilo. Se alguén quere vir aquí á miña canle de Twitch, a ver, vir aquí á miña canle de Twitch non é vir á miña casa, é dicir, desde a túa casa conectámonos os dous nunha videochamada, mostramos aquí os dous caretos das dúas persoas, sexa un rapaz ou unha rapaza, dame igual, ou un terrier, como era un terrier, estes animais que é hora de moda, bueno, quen sexa, pois conectámonos e falamos aquí sobre oposicións. Eu non teño problema. Xa digo, calquera persoa, preparadores e preparadores de oposicións sí que me valen, pero que non teñan relación con a academia. Escarelleime de risa coa rapaza que dixeches que se matriculou en Lugo polo tutorial. Bueno, pois que sodes primeirizos, vou contar a anécdota da rapaza para que non vos pase, vale? Porque sí que é certo que é un pouco rechamante. A ver, un ano nós, os traballadores das organizacións sindicais, cando son as oposicións, ides nos ver ali nos vosos tribunais repartíndovos uns folletos que xa sei que igual non é o mellor momento para dárvolos, pero prométovolos que o facemos con todo o cariño do mundo e que vai información neles bastante importante, tanto que se aprobas como se non aprobas, vale? E estamos ali para axudar por se tes algún problema o día da oposición, vale? E o que vos vou contar agora foi precisamente un problema, vale? Entón o problema foi que estábamos ali repartindo e chega unha rapaza e pregúntanos a min e a miña compañeira de reparto, que era Laura, onde estaba o CIF as Mercedes. E o mellor reloj era -5. Mira, é que o CIF as Mercedes está como viña andando, está como a 2 ou 3 kilómetros de aquí, porque estaba no Lucas Augusti. E dixémoslle, pero que vas po examen, tal? Sí, tal, quedan 5 minutos, tal. Entón, collimos o coche, Laura, concretamente, colleu o seu coche, metimos a rapaza no coche, e fomos a toda mecha para chegar ali en 5 minutos. Bueno, entón, polo camiño, a avó da rapaza empeza a dicir que... Preguntámoslle que como acabar en Lugo, porque nos dixo que era de Ourense, que viña desde Ourense, claro, que non coñecía, que non sabía onde tiña que ir, tal... E claro, cando Laura lle preguntou que como viñera a Lugo e a rapaza solta que como eu me escribira no tutorial en Lugo, que ela fixera o mesmo se escribira o Lugo, eu quedeme cunha cara que non sabía onde meterme. Estou facendo un puto vídeo para axudarlle a xente e resulta que a esta o que acaba casi de joderlle a vida porque costounos un pouquiño chegar e que creo que ao final puido entrar, xa non me acordo moi ben, pero penso que puido entrar no exame, non me lembro moi ben. E creo que a día de hoxe, porque esta rapaza estaba un ano conectada precisamente a este directo, é algo, creo que dixera xa incluso que aprobara, bueno, non sei, non me acordo xa moi ben, pero sei que nun directo aparecera por aí a pobre da muller. E entón, claro, ás veces faz as cousas con toda a boa fe do mundo pensando en que ninguén se lle ocurría matricularse en Lugo porque me matriculo en Lugo, pero esta boa muller, pois, matriculouse en Lugo. Bueno, vamos pagar as taxas. Para pagar as taxas, poño, xa digo, un cachín, é moi pequeno, son 3 minutos. Toda a taxa de inscripción, no caso de que estés exento. Oides ben o vídeo, non sei se se escoita ben, xa me dirades aí no chat agora. Todo pagamento, a aplicación indicaracho e poderás continuar, mas se non estás, debes seleccionar pago telemático e cubrir os teus datos persoais. Unha vez cubertos, pulsa en iniciar pago. Agora, escollo o tipo de pago telemático. En modo de pago... Bueno, aquí o do pago a min vedes que me sale 44,17, a vos se vos aparece 30 e pico euros, eso é que vos está escribindo en mestre. Escoítase perfecto, vale, pois mellor. Aí vai. Xeta Bizum e pulsa en continuar. Agora, onde di ingresar.
Estou mirando tamén, non se me vai a ver o número da tarxeta por un lado, porque como paso de todo a un TPV virtual igual onde aparece por debes aí introducir os datos da tarxeta. Bueno, aquí eu po tutorial paguei con tarxeta porque consideraba que a maioría da xente ides usar tarxeta, pero eu a verdade é que usaría Bizum, porque agora estou acostumando a pagar co Bizum, pero nada, simplemente digo isto para que saibades que se pode pagar con Bizum, vale? A min pareceme moi cómodo porque das o Bizum a poñer a pegada digital no móvil e listo, non hai nada máis que introducir. Tarxeta coa que vas pagar. Unha vez cuberto, pulsa en pagar e segue os pasos do TPV virtual ata que vexas esta ventá de confirmación do pagamento. Pulsa en aceptar e automáticamente será redirixido á sede electrónica da Xunta. Unha vez de volta na sede electrónica, comproba que o estado actual do teu pago sexa. Vale, a ver, isto antes era moi importante fixarse en que o pagamento estivese feito, vale? Antes era un pouco máis complexo, había, se non lembro mal, a chegar o xustificante en algún momento, tal. A día de hoxe é moi sinxelo, vale? Entón eu creo que isto de pago realizado vai aparecer a todo o mundo, a non ser que teñas algún problema, que se tes algún problema de conexión ou algo, vais a cortar a páxina, vale? Pero temos que aparecer pago realizado, vale? Xa pagado e pulsa en continuar. Por último, só che queda pulsar en asinar e enviar e chegarache unha clave ao móvil se estás presentando a instancia coa chave 365 ou abriráseche. Vale, aquí unha pregunta tamén que me fixeron hoxe é que parece ser que nun sitio das indicacións que pon a Consellería ao voso dispor que pon que podes descargar unha copia do certificado de pagamento de taxas, vale? Eu estou mirando autofirma no caso e aquí non hai, eu non vin de momento, pero de todas maneiras, pois alguén quere o justificante vou vos dicir como se consigue, vale? O justificante de presentación en sede é unha copia da instancia presentada. Xa podes, polo tanto, dar por vale, porque aquí o que dá é o justificante de presentación é unha copia da solicitude. Eu non sei se aquí igual ao volver para atrás en pagar as taxas aparecería o justificante de pago, pero se vos pasa como a min que non dades con el, pois digo vos como se consigue, vale? Pola praza. Vale, para conseguir o certificado de taxas, e tamén vale isto para saber se vos escribistes ben, vale, se ides outra vez á sede da Xunta. Dios, non me sale esa música, non vale, de aquí, Jesús. Ides á sede da Xunta, vale, identificades, vos se non estade xa, eu xa estou identificado, vale, entón vou má miña área privada, pecho isto. Fixadevos que agora na área privada ides ter a miña carpeta persoal e a carpeta profesional, todo isto, os procedementos que fun vendo hasta agora, o CXT, oposicións, aparecen na carpeta persoal, vale? Entón na carpeta persoal ides a expedientes, buscades o procedemento das opos que vos matriculastes, ides ter na sede algo como a min, vale? Eu aquí estou ben matriculado porque teño isto presentado, xa vedes aquí pon presentado. Entón, se pulsades aquí, en calquera sitio da instancia, pulsades, lévavos a isto, e aquí, xa directamente abaixo, un destes xustificantes, creo que vai ser este, pero se non é este, é este que pon 730, vale? Este que pon 730 é o xustificante de pagamento, é dicir, se o descargades, ides poder acceder ao xustificante de pagamento de taxas, vale? Aquí vedes que paguei os 44,17, a inscripción, vale? Entón, que saibades que está aí por se queredes recuperar o voso certificado de pagamento de taxas, vale? Máis preguntas que estou vendo por aí, a ver. Vou cambiar para aquí agora, para que me vexades así un pouco máis ben o feo que son de cerca, pois así vedesme mellor, máis feo aínda. Un máster... disculpa, Pablo, a miña conexión vai un pouco mal, o título do máster do profesorado secundario onde temos que subilo, o ano pasado subín o certificado. A ver, o título do mestrado non o dixen en todo o directo, pero o título do mestrado é un título universitario oficial que tamén cho van consultar automáticamente. Se non atopas na sede, porque agora non me acordo en documentación que se presenta na sede para chegar, bueno, te a sorte que pode ir aquí. Non sei se hai un sitio específico, vale? Sería aquí, documentación acreditativa de posuir a formación pedagóxica e didáctica que se refire ao artigo patatín patatán. E agora que falo disto, olvideime, vedes, ao final olvideime. Cando estábamos aquí, vou abrir outra instancia de secundaria, vale? Nas instancias de secundaria, bueno, teño que abrir outra.
Na instancia de secundaria hai unha cousa que non hai na de primaria. E que pasa? Estou tonto que non dou aberto unha nova instancia. Crear nova instancia. Ahora sí. Vale. Hai este apartado de aquí de... para que apareza, primeiro hai que seleccionar corpo, especialidade, libre, e ahora ainda tengo que seleccionar máis cousas, en serio. A ver, ou estou tonto eu, ou aquí faltame... Aquí está, joder, non atopaba. Vale, poñovolo aquí na imaxe, mira. Vale, esta é a instancia de secundaria, vale, abrín unha nova. Entón, na instancia de secundaria, este apartado de formación pedagóxica, que ao final dixen que non me iba a lembrar, o sea, que non me iba a olvidar, e olvideime. Pero este apartado de formación pedagóxica, que incluso houve xente que preguntaba no directo que non sabía o que tiña que marcar, aquí tedes que dar así, isto é só para secundaria. E aquí en formación pedagóxica, se tedes o mestrado do profesorado, é aquí, no primeiro. Vale. Se tedes o CAP, como teño eu, sería aquí, porque son máis vello, entón sería aquí, vale? Se o vas xustificar co título de mestre, licenciado en pedagogía, que isto tens que ser ainda máis vello que a min, e con esta disposición transitoria, que non sei nin calé, é dicir, a maioría da xente ides ter o CAP ou o máster do profesorado. O máster do profesorado, que é o que ides ter a maioría, pois é aí, vale? Entón, na sede electrónica, que é o que estaba agora, é aquí onde se sube o mestrado do profesorado. Vale, documentación acreditativa da formación pedagóxica. Pensade que o mestrado é a formación pedagóxica. Entón subiríalo aquí, vale? Scarlett Mir. Ai, Tania Cabanas, un máster da USC non requisito contaría como mérito no 2.2 e no 2.3. Ou que se entende como título de primeiro e segundo ciclo? A ver, un mestrado conta no apartado de mestrados. Se é oficial, hai un apartado específico de mestrados, ou? Vamos ao baremo. Posgrados, doutoramento e premios extraordinarios. Polo certificado de diploma acreditativo de estudios avanzados, título de máster, sería aquí. Non sei por que te vas ao 2.2 e ao 2.3, sería no 2.2.1. Vale. Claro, fuche está aquí. Título de primeiro ciclo e de segundo ciclo. Claro, ti preguntas no 2.2... No, puntúa no 2.2.1, aquí. E ten que ser oficial, Se estás escrita como demanda de emprego desde fai 10 meses, pero estás traballando mellora de empleo, pero paga as taxas completas, por favor. Disculpa por insistir, mas a outra titulación de listas que é exactamente. Para que caso se aplica? A ver, tú imagínate que te presentas... que tes o grau en educación primaria e o grau en educación infantil. Calquera... No, eso non me vale. Vou cambiar para secundaria, porque con eses graus podes ir a calquera de mestres. Vou a cambiar para secundaria, vale? Imagínate que es de matemáticas, vale? E vaste presentar a inglés, porque tamén, ademais da licenciatura ou do grau en matemáticas, tes o grau en filoloxía inglesa. Entón vas para inglés. E resulta que no grau de matemáticas tes unha nota media máis alta no expediente, entón queres poñer iso como acceso. Entón pos esa titulación como acceso en matemáticas. Problema, que matemáticas non che dá dereito a entrar nas listas de inglés se non superas a primeira proba. Entón que faz? Na titulación que che permite quedar en listas, nese apartado que aparece máis abaixo, metes o grau en filoloxía inglesa e con iso xentes nas listas. Que bueno, eu creo que non pasaría nada se fixeses ao revés, se só te matriculases cada de inglés e despois, cando lle presentes ao tribunal, presentas o de matemáticas, eu creo que non che poñería ningún problema, pero bueno, por si acaso. Estou cursando o mestrado do profesorado, pero ata xuño non vou ter o título. Existe algunha opción para poder apuntarse á oposición? E quedar nas listas este ano? A ver, para apuntarse á oposición cursando o mestrado e acabando en xuño, vas ter que esperar as próximas oposicións, porque o mestrado é requisito se te presentas a secundaria, que entendo que é o caso. Quedar nas listas depende da especialidade que sexas. Levamos xa un ano así que se están abrindo listas sen mestrados, sen requisito de mestrado, en algunhas especialidades tipo informática, vale.
sistemas e aplicacións informáticas e equipos electrónicos. Estas están abrindo o mestrado porque hai falta de persoal. E por que hai falta de persoal? Porque a día de hoxe un informático, alguén que traballe en electrónica, pois ten condicións bastante máis beneficiosas nos seus traballos privados que na docencia. Entón, a ver se algún día a Consellería lle dá por mellorarnos realmente as condicións para que esa carencia de xente que teñen en moitas listas pois deixe de existir ou polo menos sexa menor. Pero nada, de momento aí siguen explotándonos, é o que hai. Máis cousas. Vou mirar aquí unha cousa. Máis preguntas? Tamén me podes preguntar cousas por Instagram sin problema ningún se vos quedou pendente algunha cousa. Vale, veña, vémonos.